Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe quero poñer voz a un precioso texto que a nosa compañeira Antonia Blanes Hermida regálanos no número 15 da nosa querida revista Nós, a xente do redor. Non sen antes pedirlle perdón, pois nunca alcanzarei a calidade coa que esta poeta deleitou-nos o domingo na presentación. Titúlase Meus 70 anos. Nacín en Ourense e acabo de cumplir 70 anos, aínda que levo casi 6 meses dicindo por ver se así me afago a idea. É unha cifra tan redonda que dá un pouco de respeto, non polo que significa do tempo transcorrido, non. Iso é que vivín e gústame como son. Se mudase calquera cousa da miña vida, eu sería outra, quizáis millor, moito mellor, mais non sería eu. Cada un de nós somos un conxunto dos nosos erros e acertos. Eles foron dando forma á nosa vida. Podemos pensar no que nos houbera gustado facer e non fixemos. Quizáis non era o momento ou non soubemos velo. E non tivemos o valor que precisábamos. Se houbésemos feito, hoxe seríamos diferente. As nosas vivencias serían outras. E quen nos confirma que serían mellores? Somos o produto das decisións que tomamos, que xuntas foron conformando a nosa vida e o noso carácter. Por iso, benvidos 70 anos, porque me destes e me quitastes, e por iso son como son, cos meus defectos moitos e as miñas poucas virtudes, pero ensinástesme a vivir. Ourense, que viches como fun medrando, contigo espero que de aquí en adiante xuntos poidamos seguir aprendendo e mellorando e, sobre todo, aprendendo a perdoar e perdonarnos polo que non consigamos acadar. Ánimo e a por todas. Todo pode ser mellor, moito mellor. Gracias, Antonia.